Segredos do arquivo. Hoxe viaxaremos a Salvaterra de Miño para coñecer a historia dunha moza portuguesa. A nosa protagonista chámase Ana de Medeiros e tiña só 19 anos cando foi acusada de adulterio, envelenamento e encarcerada inxustamente. O que ocorreu entre 1639 e 1642 en Salvaterra de Miño non só reflicte unha traxedia persoal, senón tamén os abusos legais e sociais que moitas mulleres enfrontaron cando decidiron defender a súa dignidade. Ana era órfa e o seu desexo era claro, quería ingresar nun convento. Pero o seu tío decidiu outro destino para ela. Armado cunha espada ameazouna e obrigouna a casar cun comerciante viúvo, Antonio Coronel, que era pai de 2 fillos e tiña importantes débedas. Este matrimonio supoñía un acordo con moitas vantaxes para ambos os homes. O tío entregaba a dote de Ana e pagaba as débedas de Antonio. A cambio, Antonio debería tratar ben a moza e romper coa súa amante. Foi trasladada á casa do seu novo marido con apenas unhas xoias e un manto. Eso sí, a dote que non falte. A súa vida en Salvaterra foi, dende o comezo, unha sucesión de abusos. Antonio quixo desfacerse dela dende o primeiro momento, con acusacións falsas de adulterio e intento de asasinato ante o xuíz da vila. Declarou que cando el non estaba porque marchaba ás feiras, Ana recibía en casa a un rapaz, aprendiz de clérigo, Jacinto de Puga. Aportou como proba unha suposta carta de amor, escrita pola súa esposa a Jacinto, e ademais levou unha testemuña, criada da súa casa, que afirmou que o amante da señora entraba durante a noite enmascarado e que ambos mozos pechábanse na súa alcoba, bebían viño e mantiñan relacións. Antonio acusou tamén a Ana de querer matarlle. Presentou ante o xuíz un coitelo que ela levaba agochado entre a roupa e un papel con pós negros, que asegurou que era veleno que a súa esposa botaba na pota da súa comida. Ante estas acusacións, o xuíz de Salvaterra arresta a Ana. Durante os 3 anos seguintes, encerra no soto da súa propia casa, mantena presa con grillóns e argolas en mans e pés e non a deixa mover e prodúcenlle cortes e rozaduras. Ana, case espida e desposuída das súas xoias, atópase soa e tratada como unha vulgar delincuente e non como a muller nobre que é. O seu abogado, sabendo da amizade entre o esposo e o xuíz que a mantén prisioneira, non cesou no seu empeño de substituílo por un xuíz da Real Audiencia e o traslado de Ana ao cárcere real. Na súa alegación, o abogado defensor demostra que dende moito antes destas acusacións, Ana iniciara unha petición de nulidade matrimonial. Acudiu ás autoridades eclesiásticas e obtivo incluso unha real provisión recoñecendo o seu dereito a pedir a anulación. Antonio, ao decatarse disto, usou toda a influencia e os seus contactos para evitar dita anulación, porque senón tería que devolverlle a dote á súa esposa. Por iso, acusouna de adulterio, roubo, intento de asasinato, acusacións que non só a desacreditaban, senón que a inhabilitaban legalmente para obter dita nulidade matrimonial. Na súa declaración, Ana negou todas as acusacións. Afirmou que nunca tivo unha relación con Jacinto de Puga, nin se escribiron cartas. Tamén declarou que o seu esposo tiña un amante, coa que vivía amancebado na súa casa, xa dende o seu anterior matrimonio, que, aínda que houbo unha época na que a deixou, volveron a ter encontros. O seu abogado desmontou unha por unha as probas. A carta de amor era unha falsificación, o coitelo unha excusa e o suposto veleno unha simple sustancia que puido ser colocada polo propio Antonio. E demostrou que Jacinto, suposto amante de Ana, estaba en Portugal nesas datas, que en realidade eran os fillos de Antonio os que entraban de noite na casa disfrazados facéndose pasar por el. O seu obxectivo, desacreditar a Ana e evitar que tivera descendencia que afectase á súa herdanza familiar. Incluso un dos fillos foi ao cárcere onde ela estaba recluída e disparoulle con intención de matala, feríndoa nun ombreiro. En 1642,
A Real Audiencia ditou unha primeira sentenza. Ela debía ingresar nun convento e Antonio facerse cargo da súa manutención diaria. Pero pouco despois, o arcebispado de Santiago de Compostela concedeu por fin a nulidade matrimonial, e con isto, Antonio foi condenado a devolverlle a dote. Porén, alegou que non tiña bens para pagala. Finalmente, a causa foi enviada á Chancelería de Valladolid, onde se perde o seu rastro documental. O que queda desta historia é este expediente, que se conserva no Arquivo do Reino de Galicia coa asignatura 1805-10. E nós tamén queríamos coñecer o final, pero por desgraza, a mediados do século XIX, todas as causas da Chancelería de Valladolid destruíronse, polo que non podemos saber como rematou.